Que
Y hoy estamos aquí, Ana Paula y yo, es gracias a, ya no solo a los niños, sino a vosotros, a los padres. Por eso este fuerte aplauso para vosotros, chicos. Y ahora creo que Ana Paula al tema, Chema, ¿no? Bueno, pois así un poquinho de golpe me chegou uns vídeos esta semana para participar en un flash move que vai facerse o día 13 nunha illa de Pontevedra que non podo levar os nenos porque mércores por semana en Pontevedra. Entón eu ofrecín a organización facer un poquinho un vídeo aquí e despois nas clases con máis tempo. E isto vai ser para UNICEF, para facer publicidade a unha gala que se fará o 20 de novembro para intentar axudar aos países que non teñen auga potable, sobre todo en tempos de COVID, é moi precisa. Entón, esta vai ser nuestra pequena gotiña de auga para axudar a esta xente, vale? Entón, pido...
forte aplauso. Bueno, el bailarín con